Agora imos coñecer a historia de Rosa María Granero, quen sufriu acoso escolar de nena, un pesadelo polo que tamén pasou a súa filla. Moi boa tarde, Rosa. Boa tarde. Un quer pensar que imos a mellor como sociedade e como comunidade educativa, pero algo que sufriches ti tamén o sufriu a túa filla. Pois sí, eu penso que desde que eu pasei agora a cousa empeorou bastante. Que empeorou? Sí, o acoso aparte do que é agora non era o que era antes. A que idade sufriu vostede acoso, Rosa? 12 anos tiña. 12 anos. 12 anos, en quinto de XB. En que consistiu ese acoso? Pois pegábanme, tirabanme o suelo, tirabanme do pelo, eu chegaba a casa cos xeonllos cheos de sangue, os brazos. Claro, miña nai preguntábame que me había pasado e eu decíalle que me había caído ou no recreo ou facendo gimnasia na clase de Porque non gimnasia. quería contalo. Porque claro, non podía decirlle, tiñan amenazada, que se decía algo aos meus pais, pois iba a levar máis. Claro, polo medo, non? Polo medo, polo propio medo. Polo medo, exacto, pero claro, un día tras outro, miña nai cansouse e dixome, mira, o me dis o que está a pasar, ou vou ao colexo, descubro eu. Entonces, dixenllo, ela apareceu no colexo, na hora do colexo, o sea, do recreo, escondeuse detrás da porta da clase, e cando se tocou o timbre, subimos todas para arriba e se cerrou a porta, claro, tiña algún veciño ali de compañeiro e compañeira, e algúns sabían quen era ela, outros non. Entonces, falou que a profesora, que era moi boa profesora, moi boa mestra, pois colleu, presentoullas, dixonlle quen les dixo quen era, ela colleu e empezou a dicir os nomes dos 3 rapaces que me pegaban, levantáronse e miña nai lles dixo, mira, se miña filla volve a aparecer con sangue, con moratóns ou con algún golpe máis, veño eu aquí, vos fago eu a vos o que lle estáis a facer a ela. E funcionou? Funcionou perfectamente, desde ese día nunca máis volveron a poñerme unha man encima. 2 deles son meus amigos hoxe en día, un deles meu mellor amigo. En serio? Que me chama miña reina e empezou a defenderme desde aquel día, de que non me fixeran nada. O terceiro é meu veciño e de eso non quero saber nin a mirar. Como é posible que un acosador pase a ser un dos mellores amigos dun? Pois como que de pouco a pouco e día a día foronse dando conta de que eu non era como eles pensaban ou algo, e ao final pois empezou a defenderme dos compañeiros, das compañeiras que non me fixeran nada. Bueno, ou simplemente pois os rapaces tamén foron medrando de non se conta dos erros, non? Exactamente. O erro non estaba en que ti foras un xeito ou deixara de ser outro xeito, o erro estaba neles. Claro, pero esa solución chegou dun xeito que non debera ser o esperado. Quero dicir, non teñen que solucionar estes problemas tan só os pais e as nais, que vayan ali e que falen cos nenos, non debera ser así, non? Non, debíamos solucionalos nós mismos, pero se por nós mismos non podemos solucionalos, pois daquela eran os nosos pais os que nos botaban a man. Incluso o sistema educativo, non? Tamén, o sistema educativo. Claro. Quedouche algunha secuela deses anos de acoso? Bueno, a secuela que me quedou, que ahora xa non a teño, é que eu pensaba, porque claro, despois xa a partir da segunda etapa, lo que era sexto, sétimo e octavo, yo en el recreo estaba en una esquina del patio leyendo un libro, me quedaba en clase haciendo los deberes de las clases que tuviéramos antes del recreo, porque no querían estar conmigo. Yo pensaba que yo era un bicho raro, que algo debía de ter para que eles non quisieran estar conmigo. Entonces chegou un punto que eu pensei que o día de mañán pois eu non iba a ter amigos, non iba a chegar a casarme, nin ter familia. En cambio, pois mira, as cousas cambiaron. Caseime en segundas nupcias e a verdad foi a segunda millor opción. Vamos, claro, que non podo ser máis feliz do que son. É tremendo o dano que nos poden facer nun momento tan vulnerables. Sí, a verdad que sí. E algo que ti revives outra vez na tua propia vida coa tua filla. Que acontece? Como acontece? Pois estaba en, non sei se foi en cuarto, en quinto de primaria, ela chegaba a casa todos os días, viña tremendo, o sea, viña temblando, non era capaz de comer, chorando, e dicíalle que lle pasaba, pero ela non mo quería dicir, hasta que ao final mo dixo, porque claro, ela ten un problema desde os 3 aniños, que lle baixa o azúcar, ahora tanto lle baixa como lle pode subir, pero daquela baixáballe, claro, tiña que comer, si ou si, de alguna maneira.
Entonces, claro, ao final díxome o que había, eu fui falar cos 2 rapaces e coa rapaza, nada, non fixeron... Pero esta vez non funcionou, como no Non caso da funcionou. tua nai. Falín despois co abuelo do rapaz maior que a meteu de cabeza para baixo na papeleira da escola, e o abuelo botoulle a bronca e aí sí, ese chaval deixou de facerlle daño, empezou a defendela dos demais tamén. Os dous, os pais tampouco, o pai do rapaz e o pai da outra rapaza tampouco quixeron facer nada, e ao final tuven que meter o director polo medio. Tuven que falar co director a primeira hora da mañá, e cando eu me fui para clase, para casa, el colleu, subeu arriba, chamou o neno e a nena, levounos á dirección e chamou os pais tamén. E foi a única solución de que deixaran de facerlle a miña filla o que lle facían, de chamarlle nana, 4 ollos, que non sei que eres un palillo, porque é delgadiña, claro, naceu prematura. Antes falabas das túas secuelas, non? Despois do acoso, pero que ao final conseguiches refacer a túa vida e demais. A túa filla tamén amosou determinadas secuelas parecidas, conseguiu remontar... Ten problemas de ansiedade por culpa deso e por culpa da pandemia, e aparte, despois do que lle fixeron tamén no instituto, pois non é capaz de ir ao instituto, entonces o que fai está estudiando a distancia en casa. Estuda a distancia? Claro, no mismo instituto, pero a distancia, e vai facer os exámenes. E así, pues, ela está tranquila, estudia tranquilamente a su ritmo, fai os ejercicios que lles manda, e despois, cando ten que ir ao examen, vai ao examen. Claro. É tremendo, Rosa, porque golpeouvos o bullying, o acoso escolar, golpeouvos 2 veces nas vosas vidas, pero ti sacaches pois, de todo ese dano que vos fixeron, sacaches forzas e agora, precisamente polo caso desta rapaza desgraciada, esta rapaza que finalmente decidiu quitarse a vida, pois nas concentracións que se facían en diferentes cidades, ti collestes e estes, quero facer unha en Pontevedra. Es que empecé a ver cartéis dos desde sindicatos estudiantis de Galiza, e salían varios sitios, e non salía Pontevedra, e moita xente nos grupos do Facebook empezaron a mosquearse que non había dereito, que Pontevedra tiña que ter a súa concentración ou manifestación. Miña filla foi unha das que se cabreou. Entonces collín e falei cos sindicatos, chamaron o día seguinte, díxenlle quen era, que era militar, que sou militar dun partido, que xa había feito outras concentracións, como a do Pescaíño, o Gabriel, que muriera a manos de... Bueno. Entonces díxome, vale, si queres eu, falo con su delegación, me dixo, e dixo, pois sí, fala con eles, se pode facer, se fai. Terminamos de falar e ao pouco rato, pois xa me mandou por WhatsApp que xa estaba o permiso que compartira, empecé a compartir por todos os lados, polos grupos de Facebook, por WhatsApp, por Instagram, non pensei, a verdad, que hubiera tanta xente. Conseguíchelo, Rosa. Pois moitísimas grazas, Rosa María Granero, por compartir a túa historia, a da túa filla, e que a túa filla consiga acadar un futuro sen medos. Moitas grazas. De nada, vos por invitarme. Un aplauso fortísimo. Gracias, Rosa.